O director xeral de Comercio e Consumo, Gabriel Alén, e a xerente da Fundación Artesanía de Galicia, Elena Faveiro, achegáronse ata a 8ª edición da Festa da Malla da Feira de Artesanía e Produtos Locais, organizada pola Asociación de Veciños de Puxedo, en Lobios. Trátase dunha festa etnográfica na que os propios veciños recrean unha das fases do ciclo do pan, como é a Malla do Centeo, nunha das eiras comunitarias existentes na aldea. A Fundación Artesanía de Galicia colaborou por primeira vez este ano a través de 2 obradoiros gratuitos e abertos a todos os públicos, impartidos por María José Martínez e José Antonio Carrera, de Peixe Sapo. No obradoiro de elaboración de papel amosáronse os aspectos máis básicos deste proceso e as súas aplicacións. No de marmoleado, os visitantes aprenderon a empregar esta técnica de estampaxe na que se pinta sobre a auga, logrando formas abstractas que despois se transfiren ao papel. Na programación da feira, que se celebrou durante toda a tarde de onte na Praza do San Antonio, houbo tamén exposición e venda de pezas de artesanía de produtos locais, obradoiros infantís de elaboración de pan no forno comunal, xogos tradicionais e actuacións musicais. Como calquera outro rapaz nunha aldea galega.